Ola, bos días. Eu son Gonzalo Conde, do CEIP Campolongo, e hoxe venres despedímonos con este último, pero non derradeiro programa. Ata o ano que ven, dando un paso a outro centro escolar para continuar dándolle a lingua para que medre. Participan connosco neste último programa Lucas, Carla, Tomás e Diego Gómez, de sexto, e Andrés e Diego, de terceiro. Comezamos. Rosalía de Castro, Santiago de Compostela, 24 de febreiro de 1837, Padrón, 15 de xullo de 1885, foi unha poetisa e novelista que escribiu tanto en lingua galega como española. Considerada na actualidade como indispensable no panorama literario do século XIX, é unha das figuras emblemáticas do Rexurdimento galego. Escribir en galego no século XIX non resultaba nada doado, por moitas razóns, a maioría delas ligadas ao pensamento e á estrutura da sociedade do momento. Toda a tradición escrita fora perdida, polo que se facía necesario comezar dende cero, rompendo co sentimento de desprezo e indiferencia cara á lingua galega. Rosalía de Castro concedeulle o prestixio merecido ao galego, a usalo como vehículo da súa obra Cantares Galegos e afianzando o renacemento cultural da lingua. Aínda que foi unha cultivadora da prosa, onde Rosalía sobresaiu foi no campo da poesía, a través das súas tres obras claves, Cantares Galegos, Follas Novas e Nas beiras do Sar. Cita de Nelson Mandela. Sabemos moi ben que a nosa liberdade é incompleta sen a liberdade dos palestinos. Recordamos que o ano 2014 foi declarado pola ONU Ano Internacional de Solidaridade con Palestina. Reflexión sobre a agricultura familiar. A nosa agricultura actual desperdicia mantillo, auga de rego, combustible fósil, enerxía humana. Estámonos alimentando de xeito desconsiderado, como ningunha outra sociedade puido facer. A nosa política agrícola, como a nosa política enerxética, é simplemente gastar todo o que podamos. O carro galego, poesía. Lévame, meu carro, leva, pola meiga terra nosa, que a miña alma saudosa non se dela non se fai. Lévame por onde escoitei a fala doce sentida, entre bicos de prendida, no colo de miña nai. Roda polos nosos eidos, anque hai lama no camiño, e a túa terra, meu carriño, é a terra dos meus avós. Adiviña, ten peteira plumas, gústame moito asado, come millo e verduras, adiviña de quen falo. O polo. Adiviña, é vermella, verde ou amarela. Esa ten corazón, pero non latexa. Que é? A mazá.